Como se orientan os alumnos cando teñen que decidir sobre a súa formación? Despois de moitos sondeos, o Foro de Investigación Periodística Educa 2020 concluiu que os proxenitores, e máis concretamente as nais, son as que máis influen nos fillos á hora de elixir estudos. É por iso que a entidade, coa colaboración da Fundación AXA, foi máis alá e preguntou directamente aos pais que preferían pros mozos. E es que, de pronto, descubrimos que las madres y los padres son los que más influyen a la hora de elegir estudios los chicos, mucho más que los orientadores y los tutores. Eso, por una parte, nos hace pensar que hay que variar la función del orientador o el funcionamiento, por lo menos, porque no la tienen. Y ahora con la encuesta de los padres lo vais a ver. Os resultados en Galicia indican que os pais optan porque os seus fillos estuden o bacharelato de ciencias. Por outra banda, a nosa comunidade é a que máis valora a FP, que leva tendo históricamente un componente negativo. Na nosa comunidade a valoración é de 7 puntos sobre 10, mentres que no resto de España é de 6,58. Na Xunta seguen a traballar para que a formación profesional sexa unha opción de primeiro nivel. A mellor maneira de convencer é o feito de que che digan o meu fillo fixo formación profesional e xa está a traballar ou tardou 2 meses en atopar traballo, non? Como sabedes, pois aquí os índices de empregabilidade non só son moi altos, senón tamén temos estudado que o tempo que se tarda en atopar traballo é moi pouco, non? Eu creo que nese sentido, pois, a revolución da formación profesional en Galicia dos últimos 10 anos, primeiro, fixo que a oferta de ciclos de FP se achegase moito máis á demanda do tecido empresarial. Os estudos de FP que máis se demandan son os relacionados coa animación de actividades físicas e aplicacións informáticas.